Moi boas, María. Pequeniño libro, eh, pero sustancioso. Eso, pequeniño, pero ademais eh, ano novo, Ano Novo, non, a... no. neste escritor... caso escritor, é Ano Novo, escritor novo. Escritor, non? Bueno, escritor novo, non, pero si... Sí... Non, pero si sí, o que se dedican as letras galegas este ano, que é Ricardo Carballo Calero, e comenzarán a sair publicacións neste caso, da man de Rafael Fernández de Lorenzo, abecedario de Ricardo Carballo Calero. En que, de que consta e, ese abecedario? É unha cosa curiosa, porque eh, o que fixo é coller 50, pues, digamos, acercios, ou como queiras chamar, de 50 voces, e ordenalas alfabéticamente como se fose un dicionario. É dicir, podes coller, empezar polo principio, podes coller aleatoriamente unha página e ir mirando por letras. A cuestión é que como se si fose unha especie de, de quebracabezas, que o que vai é eh, dándonos pois pautas da vida e da obra de Carballo Calero, un pouco da de da súa do seu pensamento, da súa opinión, da súa obra, unha semblanza descubrindo... tanto da súa trayectoria como da súa obra. Si, sí, sabes que é unha cousinha pequena, non é dicir, uh -huh. non é unha biografía ou uso. Bueno, pero pero que sa... abres unha páxina e buscas, por exemplo, docencia e entón explícache un pouco esa faceta de de Carballo Calero, non? Ou buscas, pois non sei, eh galego portugués e falache, pois da opinión, sabes que nos últimos anos Carballo Calero tivo así discrepancias porque el defendía que o galego e o portugués eran a mesma lingua, pero que que se separaron, digamos, que cada unha colleu as súas non? Evolucionaron, Evolucía, evolucionaron de distinta de, forma, de, de distinto xeito. Entón, bueno, pois dependendo do que vayas mirando, pero axúdanos moito eso a ter unha idea de do que foi a figura de, de Carballo, Carballo Calayo que é o autor que este ano homenaxea a, a Real Academia Galega mm. e que o día da facete de maio está dedicado eh, a él. Pois polifacético porque foi profesor, es, eh, investigador todo. da Te lingua... Teatro, poesía, eh, poesía. novela... Ensai, bueno, foi por decirlo algún xento, fundador dos estudios arredor da, da crítica literaria galega. Né? ¿no? Eh, tamén eh, con controversia, pero por eso xa, xa iba sendo hora de que lle dedicaran un ano. Pois xa saben, para ter unha idea xeral, e tamén profunda, porque se, se invita mm, a buscar, a buscar, buscar máis máis información, cosas, información sí. Este libro de habíamos dicho, eh, Rafael, Rafael Fernández. Fernández de Rafael Fernández Lorenzo Carballo Calero.